Chegamos ao 2023 e eu non cumprín as miñas resolucións de ano novo do 2022. Nen cheguei a 3000 suscrizóns no canal, nen lin 100 libros. Aínda que para min o 2022 foi un ano un bocado decepcionante, vou facer con vos un repaso de todas as miñas leituras para fechar o ano e para esquecer rápido todo o negativo. No vídeo de hoxe vamos falar de número de libros lidos, de estatísticas dentro destes libros, vou facervos un top dos meus 10 libros favoritos para que teñades unhas poucas recomendazóns e tamén falaremos des autores que máis libros lles lin, entre outras cousas. E como acabades de ver, ano novo, vida nova, teño nova introdución no canal. A mudanzas e probas como estas luces, más os vos costumes e vos mantelos. Así que quero comezar agradecendo a xente que está no meu Patreon. Son das ideas, Pingando, Guillerme, Hugo, Astro Xavi, o Pantoxo, Calvaris, Carlos Fun, un Rapa Transquilo e Mars Marceli. Porque lembrais, se queredes apoiar o meu conteúdo de xeito económico, podedes facelo ali. Mas voltemos o de antes, o meu resumo de leituras do 2022. A pesar de que quería ler 100 libros polo menos, só lin 83. No ano anterior, no 2021, sí que é certo que chegar aos 101 libros lidos. Este ano quería igualalo ou superalo. A pesar de que non lin tanto, sí que dediquei este tempo a outras cousas como ver series. Alén de ter a maravillosa oportunidade de ser xuri das webseries do Carballo Interplay, tamén vin e revín moitas outras series como poden ser Heartstopper, Heartbreak High, Young Royal, Sex Education, Euphoria, Scam Noruega, Our Flag Means Death, Stranger Things, A League of Their Own. E como dixen, tamén foi un ano complicado para min, non sempre podemos estar ao 100%. Como novidade, para este 2023 estou a facer un caderno de leitura. Neste caderno de aifalaches.gal estou a anotar todo o que leo, cantas páxinas leo por día, algúns desafíos literarios, para motivarme máis a ler. Falareivos do caderno máis adiante nun outro vídeo. Falemos as estatísticas deste ano. Os 83 libros que lin este ano dividíronse cronolóxicamente tal que así. Xaneiro e decembro foron os meses en que máis lin, con 17 e 14 libros respectivamente. Como contraste, houve outros meses en que lin só 2 libros ou ningún. En setembro, por exemplo, non lin nada porque acababa de operarme e non tiña forza. Non é unha gráfica moi regular, mas estou contente porque este decembro retomei bastante a leitura. E seguramente algún de vos estará a pensar que conseguín ler tanto porque lin moito libro para crianzas, moita banda deseñada, moitas cousas con debuxiños. Pois sí, lin bastante banda deseñada este ano, estou orgullosa diso. O xénero do que máis lin, con 37 libros, foi a narrativa, mas xusto despois ven a banda deseñada. Lin 20 libros de banda deseñada. Detrás da banda deseñada está a poesía con 14 libros, o ensaio con 6 libros, o álbum infantil con 5 libros e o teatro con un só libro. E dos 37 de narrativa, 3 eran audiolibros. Fago un balance desta gráfica, podo destacar en positivo que lin máis banda deseñada do que estou acostumade e que por fin conseguín meterme dentro dos audiolibros e escutar algún enteiro prestándolle atención, porque era algo que me custaba. Alén diso, estes 3 audiolibros dos que falei estaban en inglés. Estou bastante orgullosa de mí mesma porque antes non era capaz de entender o inglés a un suficiente nivel como para chegar a escutar un libro enteiro. Tamén neste balance destacaría como punto negativo que só lin un libro de teatro. Eu gosto moito do teatro, quero recuperar esa leitura de teatro no 2023 que comeza agora. Falamos de linguas, como seguramente xa saberedes, eu sempre priorizo ler obras en galego da Galiza. Así como vedes na gráfica, máis da metade dos libros foron en galego da Galiza, 49 dos 83 que lin, mentres que en inglés lin 21, en castellano 7, en galego de outras partes da lusofonía 6. Como dato positivo, destacaría aquí que lin un cuarto dos libros en inglés, e antes xa vos digo que non era capaz. Como algo negativo, destacaría que case non lin de outras partes da lusofonía. Este é outro dos puntos que quero remediar neste 2023, así que se tedes recomendazóns de algún libro en galego de outras partes da lusofonía, en galego de outros sitios que non sexa Galiza, deixaimo nos comentarios, por favor. E como eu sempre gosto de recomendarvos os libros dos que máis gosto, fixen un top 10 dos libros dos que máis gostei neste 2022 para recomendárvolos. Antes de comezar a listar estes libros, quero dicervos que a orde non significa nada, simplemente están ordenados en orde cronolóxica a medida que os fun lendo. E alén diso, este top 10 é só de entre os libros que lin que estaban escritos en galego da Galiza. Só fago esta clasificación con libros en galego da Galiza, por un lado, para telo máis fácil, para promocionar a cultura da Galiza e para non encher o top só con libros de Alice Ousman. Podemos comezar, por exemplo, por Neko de Bamejuto. Neko é un libro accesible para público xuvenil, bastante novo, segundo indica a editora, a partir de 10 anos, que trata a violencia de xénero a través da ollada dunha rapariga nova e o seu can, o seu mellor amigo. Podemos pensar nun primeiro momento que a violencia de xénero é unha temática moi dura e que como pode haber un libro para crianzas a partir de 10 anos que trate esa temática, mas precisamente aí está o encanto do libro, pois trata a violencia de xénero con moitísima sensibilidade, é un libro cheo de luz. O segundo dos libros da miña clasificación é Golpe
Golpes de luz, de Ledicia Costas, que é un libro que vos indico especialmente se estades nun momento en que non sodes capaces de ler, que é un libro super rápido, moi entretido, moi ben escrito, que te engancha. A trama do libro está narrada por tres voces. En primeiro lugar, a protagonista, que é Xulia, unha xornalista que marcha de Madrid para voltar a Galiza para coidar da súa nai. En segundo lugar, Luz, esa nai de Xulia, que é unha personaxe moi especial e que parece que está mal da cabeza. En terceiro lugar, Sebas, o neto de Luz, fillo de Xulia. Ve toda esa situación que está a acontecer no libro a través da óptica dunha crianza. As tres voces están super ben conseguidas e xuntas establecen unha especie de diálogo que fai que nos enganchemos. Golpes de luz inclúe misterio tratando temas tamén moi complicados, como poden ser os cuidados familiares, a saúde mental, o narcotráfico. En terceiro lugar, podo falarvos tamén de Santo Amaro, de Antonio Manuel Fraga. Sabedes estes libros en que aparecen persoas adolescentes falando, mas que cando estás a lelo parece que estás a asistir a unha conversa entre persoas de 80 anos? Pois Santo Amaro é todo o contrario. É un dos libros en galego con representación adolescente máis real que vi. As personaxes falan como adolescentes reais, non están infantilizadas, viven nun universo moi parecido ao que moitas persoas adolescentes están a viver actualmente, e conta o último brao dun grupo de amizades antes de marchar á universidade, en que deciden combinar todas as fin de semanas na praia de Santo Amaro. Así, neste grupo de amizades vemos cuestións como representación bisexual, tamén cuestións como a violencia de xénero, como esta problemática tamén é xestionada dentro do propio grupo de amizades, as relazóns que se establecen, e todo isto contado dun xeito moi original, pois mistura narrativa e teatro. En cuarto lugar, vou vos falar de Non penses nun elefante rosa, de Antía Yáñez. Este libro está narrado en primeira persoa por unha protagonista que ten TOC, trastorno obsesivo compulsivo. É un libro que vos recomendo especialmente se vos interesa este tema, porque a voz da protagonista é unha voz moi real. A propia autora, sen que isto sexa para nada autobiográfico, vive esta realidade, entón na súa narración notase moito que é algo real, non parte só de estereotipos ou non parte só de pena ou de tristeza. É un libro moi rápido, tamén moi entretido e moi cómico. Aínda que non teñades trastorno obsesivo compulsivo, podedes sentirvos identificades, porque fai críticas, por exemplo, á cultura do esforzo. En quinto lugar, trae unha tradución ao galego de María Reimóndez, que é Desamarnos o capitalismo, de Lan Hornseid. Se todo o que tiñamos comentado ata aquí era máis ou menos narrativa de ficción, este libro é ensaio, e é todo o que lle pido eu un ensaio. Pois a min axudoume a cuestionar a miña visón do mundo, abriume moitísimas preguntas. Que significa amar? Até que punto o acto de amar está influenciado socialmente? Por que lle interesa o capitalismo? Que entendamos o amor como algo restringido á esfera privada. A persoa que escreveu este libro fai nos cuestionar conceptos que temos tan arraigados como é o concepto do amor, e non só o amor romántico, senón mesmo outras formas de amor. E con ese cuestionamento do amor tamén cuestiona o capitalismo e cuestiona o xénero e moitas outras construzóns que temos tan asimiladas. Construzóns que ao fin e ao cabo ou implican violencias ou disimulan violencias ou permiten continúen reproducíndose violencia. En sexto lugar, trae un libro que a mí me parece imprescindível, do mellor que se publicou este ano, A defunción dos sexos, de Daniela Fernández. Mentres cando falamos do colectivo LGBTIQA pensamos sempre en historia relacionada con os Estados Unidos ou coa actualidade, este ensaio recolle historias de disidencia sexual nos últimos 150 anos no noso país, na Galiza, demostrando que existimos, que levamos aquí moito tempo e que tamén merecemos un recoñecemento na historia. Que todo isto non fose suficiente, ademais Daniela emprega unha linguaxe moi fácil, é un libro moi accesível. En séptimo lugar, vou vos falar do Clube da Calceta, de María Reimóndez. Conta a historia de 6 mulleres que se reúnen nun clube da calceta. Así, a través de diferentes capítulos van narrando un pouco da súa historia, das violencias e as opresóns que as atravesan. E gostei moito de como mostra como as súas vidas se van entretecendo, as diferenzas entre elas, mas tamén como a unión entre elas é a que fai a forza. Desde a distancia na que podo falar, pois eu son unha persoa de xénero non binario. Gostei moito da reflexión a que me levou o libro sobre o que implica ser muller, ou como a realidade de diferentes mulleres está atravesada por diferentes violencias, mas como de novo na obra de María Reimóndez se encontran eses puntos comuns, esa forza. Tamén de María Reimóndez, que está moi presente no top deste ano, e de falar das estacións do lobo. Nel coñecemos unha protagonista que se sente soa, que sofre violencia machista, que está nun lugar do que non sabe o idioma, e a través dela vai facendo un pouco unha viaxe ao salvaxe, relacionando todo no libro a través dos cans. É dicer, as personaxes van desadestrándose. Narra o proceso para desaprendermos as violencias, para encontrarmos redes de apoio que nos axuden neste percurso cara a un eu máis salvaxe. É un libro cheo de reflexión sobre o que implica o amor, o que implica as relazóns con outras persoas. E de novo é outro libro que conta con representación bisexual, que iso tamén está moi ben. No noveno lugar, voltamos a unha tradución, Unha educación, de Tara Westover, traducido por María Alonso Seisdedos. Este é unha novela autobiográfica da autora que naceu en Idaho nunha familia mormona ultraconservadora
conservadora, moi fundamentalista. Así se vos interesa o tema das sectas, das religións, dos grupos moi fundamentalistas, este é un libro moi interesante. Conta con moita reflexión sobre como a xente que queremos pode facernos dano e sobre como nós lle damos ese poder. É un libro duro que fala sobre a familia, sobre como ás veces podemos decatarnos de que a nosa visón do mundo non era tan correcta como pensábamos. Quero facer un aviso de conteúdo. É un libro que ten violencia bastante explícita, abusos, mas non trata estas temáticas desde o morbo, trataos desde unha primeira persoa moi real, coa que conectas desde a primeira páxina. Por último, neste top 10 non podía non falar de Lixeiro, de Ismael Ramos, un poemario que penso que me vai acompañar bastante parte da miña vida como un dos meus poemarios favoritos, porque de verdade que o adorei. Neste libro o autor mostrase vulnerável e non ten medo a escreverse en grandes artificios, en decorazóns, non hai frases moi longas, cheas de reviravoltas. Especialmente se tedes entre 20 e 30 anos, recomendaríavos moito a súa leitura porque o seu autor fala claramente dun xeito moi fácil de conectar de temáticas como o medo ao futuro, o medo presente tamén, o medo a marchar, a precariedade, o paso á idade adulta e todo isto con frases que te abrazan. E a pesar de que xa acabamos este top 10, quería incluirvos un extra que é Memoria Diversa, de Eva Mejuto. Un libro absolutamente maravilloso e fundamental de entrevistas a persoas que foron referentes do colectivo LGBTIQA no noso país, na Galiza. A historia tamén está aquí, e hai moitas persoas vivas que foron luita e historias que non lles estamos a agradecer o suficiente, as que non estamos a escuitar o suficiente. Este libro fai un pouco xustiza ás súas historias, deixalles expresarse e falar sobre esas cousas que viviron, como foi a luita no noso país, as cousas que conseguiron que non lles están a ser recoñecidas e as cousas que non conseguiron polas que aínda estamos a luitar e debemos continuar a luitar. E non o incluín directamente no top porque quero ser sincera convosco e aínda non o acabei. É un libro do que estou a gostar tanto que vou aos poucos, e tamén porque é un libro que a día de hoxe é un pouco difícil de encontrar. Se falamos máis que de libros des autores que máis lín este ano, teño dúes que destacan por riba do resto. En primeiro lugar, Alice Ousman, como non podía ser doutro xeito de que lín os seus 11 libros. E alén diso, hei de comentar que eses libros linos todos polo menos 2 veces, e que adoro como escreve e quero dedicarlle un vídeo só a elu. A outra persoa da que lín máis libros, que tamén é bastante predicível, pois apareceu moito no meu top, foi María Reimóndez, que libros orixinais dela lín 4, mas tamén lín algunha tradución que fixo. Este ano, lendo un dos seus últimos libros, Xuvenís, un choque inesperado, tiven a sorte de encontrar unha personaxe de xénero non binario que se chamaba Ne, case como eu, mas en vez de con 2 es, como eu escrevo, só tiña un E. Como conclusión deste vídeo he de dicer que por un lado estou orgullosa de ter lido un cuarto dos libros aproximadamente en inglés e de ter lido máis banda deseñada do que estaba acostumada, mas que tamén facer estas estatísticas, estas gráficas, axúdame a ter resolucións de ano novo, cousas que mellorar, como que quero ler máis e ser máis constante, que quero voltar a ler máis teatro e ler máis doutras partes da lusofonía. Tamén quero lembrar que ler máis non fai mellor a ninguén, eu quero ler máis porque é algo do que gosto e o que quero dedicarlle tempo porque o paso ben e aprendo. Tamén que a hora de ler non somos mellores por ler unhas cousas ou outras. Ao final, cada quen temos as nosas afeccións e a miña pode ser ler, mas a vosa pode ser xogar videoxogos, pintar, facer música e unha non é superior ás outras. E por último, hai de dicer que mesmo entre as nosas afeccións hai momentos mellores e momentos piores. E non en todos os momentos podemos desfrutar o 100% das cousas das que gostamos. Houbo anos enteiros en que eu só lera 10 libros ou incluso menos. Agora voltei a ler máis e quero destacar que voltar a desfrutar de algo do que antes gostabas e agora non és capaz de gostar tanto, tamén é posible. Se chegachete aquí, deixa un comentario co número de libros que leche o ano pasado se os sabes, e se non algún dos teus títulos favoritos, e non esquezas dar a like e suscriberte, que é gratis e a min axúdame moito. Vémonos na próxima.